Ben, o teatro, como ben e observan, o teatro é unha forma de escribir no aire, é unha forma de ler no aire, pero tamén o máis importante, ler nos corpos, na xestualidade, nos sentimentos, na afectividade, na expresión do que un leva dentro en función dun papel. O teatro non é solamente repetir un texto e dicir palabras, o teatro é moito máis. E estámoslo vendo no traballo que están realizando estas mozas e estes mozos. É un traballo colaborativo, é un traballo de coordenación, é un traballo onde están perfectamente compenetrados coas súas profesoras, cos seus profesores, é un traballo en grupo, é un proxecto común. O teatro é algo realmente importante e axuda moito a desenvolvernos na nosa vida. Por iso, moitos anos para o teatro. Na lembranza de Don Olimpio, no traballo de todos os días, non solamente para representar, senón que é todo un traballo de montar, de repetir, de memorizar, de expresar, na teimosiva creativa do CEID de Figueroa, hoxe presentan a súa obra contemplando unha estrela. Eles teñen o teatro. Estáballe dicindo a miña compañeira que certamente o ceo esta noite está ben bonito. É verdade, moito brillan as estrelas, que me dera poder coller unha. Muller, collela non, pero mellor pedir un desexo. Pois logo quero... Lea, abre os ollos, mira para aquí, que é isto? Anda, é unha estrela e ten unha cara no medio. A ver... Mi madriña, non sei Don Olimpio Arca Caldas. Quen? Unha persoa moi importante que foi un estudoso dos costumes e persoeiros da zona da Estrada e, ademais, mestre e director do noso colexio. Que interesante! Que me dera saber máis cousas del. Entón, xa sabes o que tens que facer. Claro, se teño que desexalo. E ir completando a súa estrela. Baixo o manto frío e negro desta noite que nos envolve nun ceo infinito de estrelas brillantes que ollan para nós desexando amosarnos a súa beleza distante e intocable. Podemos estirar a man para roubar unha e intentar comprender o porqué da súa presenza. Tal vez, se pechamos os ollos, poderemos collelas todas. Pero se os abrimos, teremos a sorte de coñecer unha dimensión particular, o universo de Don Olimpio. Hai persoas que cando pasan pola vida deixan unha pegada tan fonda que ao irse brillan máis ca nunca. E cando este é tan fecunda como a del, só nos queda admirala e desfrutala.
Don Olimpio é unha estrela das cercanas, desas que están a poucos centímetros de nós, cando lemos os seus libros ou escoitamos a súa sabedoría. Podemos dicir que foi escritor de teatro, ensaísta, historiador, mestre, galeguista. Ou sexa, unha estrela completa que tivo a ben iluminar a nosa terra coa mellor luz do mundo, a luz do coñecemento. Espera, cadeliño, espera. Uf, uf. Que cadeliño máis toleirón. Este cadelo voltouse parvo, nin coñazo o seu amo. Uf. Non me esqueza, de año de car, vou presentarvos este parviño. Uf, uf. Este canciño bélido. Uf. Nenos e nenas, diante de vós, cadeliño rabudo. Uf, uf. Aquí tendes o meu cadelo, quéreme moito, pois en deixamais lle pego. Aos cans non se lles debe pegar, pois son os millores amigos da xente. Como vos dixen, chámolle cadeliño rabudo. Vai comigo a todos os sitios. Tendes vos tamén un canciño? Sí. E vos, pegades ao voso can? Non. Pois entón xa son máis amiga vosa. Boas tardes, miña nena. Ti sempre co teu cadeliño. Boas tardes, señora filósofa. Queres presentarme estes rapaces? Claro que sí, non faltaría máis, agora mesmiño. Graciñas. Nenos e nenas do teatro principal, estou a presentarvos unha muller. Pois claro que son unha muller. Nin máis nin menos que unha muller filósofa. Unha filósofa con moita filosofía. Fía. Vedes que can máis listo? Filosofía. Filosofía. Quero un aplauso moi forte para a nosa filósofa. Comeza a sesión. Que pase o señor Castiñeiro. Sempre, faga o favor. Señor Castiñeiro, a súa filiación completa, faga o favor. Castiñeiro Cobo Follente, de 65 anos, natural e veciño da Souto da Devesa, fillo de Castiñeiro Vello e da Castaña do Outeiro, deste concello da Estrada. Xura dicir a verdade e soamente a verdade? É o meu primeiro xuramento, xuro. Ten vostede consciencia dos feitos dos que se lle acusa? Polos verbas da miña abogada, a señora Sobreira, fixen unha idea. É certo que vostede esparrama tanto as súas polas que ata pegan de fai anos ao seu veciño, o señor Eucalipto, e non o deixa medrar? Eu non estendo as miñas polas máis alá de onde me dan os meus xermolos. Eu teño uns xermolos que heredei e que xa tiña cando Eucalipto veu ao mundo. Tamén hai homes e mulleres de lingua larga e ninguén lle la corta. Limítese a contestar as preguntas sen andar polas ramas. Carafio, a ver se agora non podo ter ramas. Se me capan de vello, vou dado. Señor xuíz, poña respeto ao río. Protesto, señor xuíz. O señor fiscal desexa meterlle medo ao meu defendido. Aceptada a protesta.
Señor Castiñeiro, vivía vostede non souto cando chegou o señor Eucalipto? Sí, señor, e xa tiña moitos anos. Din que vostede sempre ollou con malos ollos á presa que tiña en medrar co señor Eucalipto. Eu? Envexa? Non, señor, non. A bondade non lle está nas alturas. Vostede asollaba de cote ao señor Eucalipto. Non é certo. Entón, por que lle daba sempre na cachola cos súas polas? Endese máis o fixen. Cando a forza do vento nos empuxaba, o meu veciño metía a súa desgornecida testa no medio do meu corpo. Entonces podía que levase algún correado, pero era o vento, que non eu. Nada máis, señor xuiz. Pode pasar a defensa. Boa veña. Señor Castiñeiro, cantos anos dixe vostede que ten? Teñolle 65 anos. Algúns te padres viviu xa no souto? Non, endese máis, sempre tive moitos e bons veciños, todos eles bons amigos. Faga a favor de nomear. Con moita ledicia. Moitos irmáns castiñeiros, centos de carballos, sobreiras a dúcias, ovellas, pombas, rulas... Pero... xa van quedando poucos. Benvida, Pepa, que vos trai por aquí? Nada malo, muller. Veño de tenda do señor Ramón e de paso botei unha carta no correo. E díxome, señor Enrique, o carteiro, que tiñades unha carta certificada o vosso nome e que tiñades que ir por el. Senta, e conta, muller. Grazas, pero non sento, que van sendo horas de sentar e eu tamén teño que rematalas. Unha carta certificada dis, reencontra, entón hai que abrir o ollo. Sí, moi certificadiña, cheiña de selo. Bendita se lle estima aí la carta. Por un casual sabes onde ven? Porque os rapaces son tan Brasil, outra en Montevideo e outra en Bos Aires, e pode ser de calquera dos tres. Muller, non te sei, será che de Brasil, porque encima do selo hai un letreiro que di República Argentina, pero mira, aquí ao lado o teu veciño Antón, o alguacil, has de saber ben. Tes razón, en canto chegue meu Xan, mando xunto del, e en acabando de xantar, vouche as carreiras pola carta, porque as cartas certificadas arrecenden a cartos, e esa non a virsen eles, non che parece, Pepa? Case sempre foi así, aunque non sería milagre que algunha vez non sei esa vaca maniña. Vaya, non lle deas voltas. O meu fillo xa nunca bota as cartas certificadas sen algunha letriña. Xa sabes, letriñas para cobrar na vila. Xa sei, muller, xa sei. Letriñas máis ben feitas que as dun silabario. E a carta, se a biches, ven así medio barrigudiña. Mira, María, algo traeche dentro, porque trae un sobre grande. Ben o digo eu, teño unha corazonada. Ai, Pepa, Deus cho pague. Bos días, Pepa. Que milagre a estas horas. Veu a decirnos que temos unha carta certificada no correo, que hai que ir por ela. Carta! Xa era hora! E ti sabes, por un casual, de onde ven, Pepa? Como saber? Saber non te sei de certo. Xa lle dixen a María que encima do cero hai un letreiro que di República Argentina. Pois logo, non che é de Brasil. De onde pode ser? Queira Deus que sexa de Montevideo, do noso Saniño. Xa, mesmo fervou por saber de onde ven a carta. Antes de sentar nun periquete, acércaste xunto ao alguacil e pregúntaslle onde queda esa república. Ese home sí que vos saca de dúbidas. Sabe moito, ven con Deus. Pepa, toma unha pecha de viño, muller. Non, grazas. Voume, que xa é moi tarde. Adeus, que teñades sorte. Mentras tiro o caldo, vai salir nunha carreira xunto ao alguacil, que mesmo teño ganas de saber se é do noso Xaniño. María, a carta de noso Xaniño. O señor Antón, o alguacil, tan pronto como lle preguntéis. Señor Antón, unha carta que pon en riba do selo. República Argentina. De onde ven propiamente? Sen duvidalo un intre, contestoume. De onde vai ser, rapaz? A carta foi escrita e botada na cidade de Montevideo. Por iso, o que sabe, ata debe ser certo que sabe máis co alcalde. Bos días, queridos veciños. Que, esperando tamén ao señor indiano? E vostede, como autoridade, pensa que o señor indiano algunha cousa boa nos fará? Eu espero como tal que nos faga, cando menos, un hospital. Señor alcalde, necesítase moito capital. Deixen de falar en verso, por favor. Senón isto vai acabar de mal en peor. Señor alcalde,
para que non dixera o recado. Pois si, estive moi ocupado. Por un recado, no mercado. Deixe esa rima que pobre toleao. Quero facer un pobo culto, e non hai maneira. Escoite, xa se sente o ruido dun coche. Si, é o coche de Xaquín. Temos que recibilo cos honores que se merece. Si! Pum! E esa bomba por que non estourou? Tiña pouca mecha. Traigan a bomba que yo pago la mecha. ¡Viva, señor indiano! ¡Viva! Calma, señores, calma. Señor indiano, yo, como alcaldesa democrática, onde usted vio la primera luz del día, Nin de día, nin de nada, naceu de noite pechada. quiero rendir a usted un público recibimiento y decirle que todo el pueblo se encuentra muy feliz y contento de su regreso a la tierra, donde tiene a sus seres queridos. Olé! ¡Tapadle a boca ese parvo, que o vou meter na cadea! O señor alcalde, come carne e peixe del barrio. Señor indiano, perdone mis arrotos, pero estos hombres sin sentido me hacen decir desatinos. Señor indiano, sexa vostede benvido a nuestro pueblo, que es el suyo. Y agora, en nombre de todos los vecinos, venga, un abrazo. Que se piquen, que se piquen. Isaura Villaoz Pereiras, filla de Vicente Villaoz Bolaños e de Pilar Pereiras Soto. Nace na vivenda da Rúa de San Paio da Vila de Estrada, na amencida do día 28 de outubro do ano 1897. Colegio Público de Figueiroa Estrada, Figueiroa, Carnavais Infantís 85. Ninguén dubida que os medios de comunicación social son un máis dos adiantos axeitados para espallar a cultura a todos os niveis sociais, pero tampouco ninguén ignora os estragos que estes mesmos están a facer nas culturas autóctonas que non dispoñen de recursos para loitar contra o saballamento das máis fortes. E así, as nosas antergas tradicións galegas están a esmorecer diante da invasión doutras manifestacións culturais alleas e extrañas para nós. Este fenómeno telo en conta se queren que os nosos nenos homes mañá non perdan a súa identidade como membros dun pobo cunha valiosa herdanza transmitida a través dos séculos. Neste senso, o Colexio Primario Figueiroa, a máis de recoller nos anos derradeiros compras e versos dos encontros dos carnavais da bisbarra, pensa que se fai necesario que da mesma escola se valoren as mesmas tradicións coa participación activa dos picariños. E así arranxamos uns carnavais infantís no curso 84-85. Mestres e rapaces, estamos ledos de poder presentar o noso traballo. Sabía facer este home e todo o que non nos deu tempo de ver. Iso será para outra vez. Só hai que pedir un desexo, poñer a man no corazón e contemplar as estrelas.